Bueno, a verdade é que eu marcho asustado e preocupado, porque vostedes van a poñer en marcha nun ano 319 prazas, fan falta 8.000, por lo tanto, estamos falando que dentro de 25 anos podemos cubrir a demanda de dependentes deste país. 25 anos, eu xa morerei daquela, porque coa sanidade que temos morerei xa e non terei dereito a esta plaza. Pero, vendo esta realidade de que vostede é incapaz de dar solucións, o que teria que facer vostede é dimitir. Dimitir pola súa incapacidade, pero tamén pola súa desvergonza. Lle quero recordar que cando se perpetrou este recorte, vostede dixo aquilo de que preferimos dar servizos a paguitas, faltándole respecto aos familiares dos dependentes. Vostede chegou a dicir incluso que eran incapaces de atender correctamente os seus familiares. Non sei no seu entorno, pero no meu entorno a xente que non necesita atendemos ben. O mellor é o que fan vostedes no seu entorno. Por tanto, menosprezo os dependentes, menosprezo os seus familiares. Pero a realidade é tan grave que incluso o Valedor do Pobo dice no seu informe que hai, digamos que, non se pode facer efectiva a lei de dependencia en Galicia por dúas cuestións, pola lista de espera e pola insuficiente de plazas. Vostede acaba de dicir que en 25 anos non o faremos. E eu lle fago unha última pregunta. Vostede que tan dixeira cando foi as súas declaracións? Que pensa vostede cando é capaz de organizar un concurso de Miss Terceira Idade por parte da súa consellería? Concurso de Miss Terceira Idade, e ao mesmo tempo que organiza vostede ese concurso de beleza para a terceira idade, é capaz de decretar e limitar a un cueiro e a tres compresas o día os suministros nos centros de atención a maiores. Que lle parece a vostede ese tipo de decisión da súa consellería?